Pontecesures enfrontase de novo a un endurecemento das medidas por mor da Covid. A partir deste venres, a localidade estará no nivel máximo de restricións. No concello reciben o anuncio con fatiga de sacougo. É un pouco esa fatiga crónica que provoca isto, unha sensación, sobre todo, de incertidume, unha sensación de que non sabemos o que vai a pasar, unha sensación de que no tempo isto evoluciona da maneira máis aleatoria posible. E isto non pasaría de ser meramente casi testimonial se leváramos un mes, pero vai alá un ano. Un gromo detectado nunha familia da localidade eleva o número de casos a 10. Isto fai que a incidencia acumulada se dispare, tendo en conta que o municipio ten apenas 3.000 habitantes. A incidencia 14 días é elevada, estamos sobre 330, 340, o cal fai que, insisto, a pesar de que temos falado varias veces, non que a cautela que hai que tomar estes datos, posto que tendo en conta que en Cesures con 7 casos e medio estamos en nivel amarillo e con 13 ou 14 estamos xa en nivel máximo, pois fai que, que esa estadística nos casos dos concellos pequenos non sea nada benévola. O novo nivel implica que dende este venres os encontros de non conviventes quedan prohibidos. Tampouco se poderá entrar ou sair de Pontecesures en causa xustificada, unha medida que afecta as compras en tendas e no mercado da vila. Como núcleo comercial fai que, non só por tema de comercio, hostelería, sino tamén incluso a propia Plaza de Abastos, onde collemos clientela dos concellos da contorna, evidentemente é un menoscabo importante para eles. As restriccións tamén afectan a hostalaría, que terá que pechar de novo, só poderán atender pedidos para levar ou para repartir. Abre, cerra, isto é un sin vivir, aquí non podemos traballar, isto non é traballar, isto é pintar a mona. Haberá que facer as cousas para levar, café para levar, bocadillos para levar, non sei, buscarse a vida. Simplemente buscarse a vida. Este hostaleiro critica que se estea tratando todos os concellos por igual a hora de analizar a incidencia da Covid. Entende que nun lugar como Pontecesures os datos están xogando malas pasadas. Non poden coller unha vara e medir a todos por igual, entende? Porque estes de non sei onde collen os números e fan os seus números, pero nun pueblo con 10 personas non poden cerrar, non deben cerrar un pueblo, porque dentro de 15 días esas persoas sanarán e virán outras 10. Porque sempre vai haber. Dende o pasado Nadal, Pontecesures está a oscilar nos distintos niveis de restrición, encadeando peches con fases de alivio.